Velaquí tedes a coroza, o traxe de augas tradicional galego. Para facelo é preciso recoller uns xuncos que seleccionamos, xuntamos e mazamos. Unha vez que estean secos, entrecruzamos dúas liñas a partir das que artellaremos unha corda que fará unha presilla ao doblarse sobre si mesma. Sobre de isto iremos prendendo cos torzales feixiños perpendiculares, os pavíos. Este trenzado simple servirá para tecer o carapucho. Para a coroza deberemos recoller en cada volta o couce dos pavíos da anterior pasada. Feito isto, teremos un tecido completo debaixo dos torzales. A continuación, daremos algunha volta de reforzo. Para enganchar o tecido das paletillas, irán facéndose cordas como esta. Por último, só sería preciso repetir o proceso a outras alturas, chamadas vías. Co tecido rematado, restrelamos as fibras para extraer as molas. E deste xeito, se fixemos todo ben, só quedaría poñer o traxe completo para desfrutar do seu uso.